O Festival das Núbebes xa ten máis anos que a gran maioría dos seus protagonistas. A cita pontevedresa cumpre 5 anos, manténdose fiel á súa proposta, preparar un programa de actividades dirixido a bebés. Moitas familias con bebés están á espera deste festival para poder disfrutar de un montón de actividades, non só de actividades de espectáculos artísticos que son de excelente calidade, sino de conferencias, de obradoiros, de cousas que se van a ir ofrecendo, que se ofrecen durante todas as edicións no Festival das Núbebes. Segundo os organizadores, a calidade é o criterio fundamental que se marcan á hora de escoller as diferentes propostas. Tamén priman as que son de produción galega. Apostamos ca produción do país, ca produción galega, que é unha produción de altísima calidade, tanto nos obradoiros como nos espectáculos, non? Pero mantendo un estándar de calidad alto, traemos tamén espectáculos de fora, pero espectáculos premiados, espectáculos con unha gran proxección estatal e internacional. Queremos sempre recoller un pouco todo o que sea de artes escénicas, todas as especialidades. Entón, sempre queremos que haxa cousas de danza, de música, de contos, de teatro, de obradoiros sensoriais. Ademais das artes, o festival tamén ten a súa vertente de aprendizaxe para as familias. Desta faceta encargaránse, por exemplo, o obradoiro de A6 sobre cociña saudable e divertida, a charla da Asociación Teta Meiga O teu parto consciente, a proposta que chega de Amencer ou a intervención da psicóloga Rosa Jové. É un obradoiro de yoga para nenos e nenas pequenas que creo que vai a ser moi interesante porque Amencer ten un elenco de profesionais fantásticos que saben traballar moi ben a relaxación e o traballo porque eles están moi vinculados a ese tipo de terapias. Pois este ano vamos contar con Rosa Jové, que é unha psicóloga infantil clínica, no? Que ten moitos libros publicados, que eu así a pouca xente así que lle dixen xa empeza a ter así como, xa se empezan a poñer nerviosos. E nada, vai estar con 2 conferencias no mesmo día. O Teatro Principal, a Casa das Campás, a Casa da Luz, a Praza do Teucro ou o Patronato de Turismo Rías Baixas serán os escenarios para esta quinta edición do Festival das Núbebes, que este ano conta tamén coa colaboración da Deputación de Pontevedra.